Leo o manifesto de Prolingua, decía, porque é moi breve e é a Constitución de Prolingua. Que é Prolingua? A todos os convidamos a que participedes nesta plataforma de defensa do galego. É unha plataforma máis, todas as demais que defenden o galego son plataformas irmás, así as consideramos e así son todas. É unha plataforma aberta a todos e a todas, e mellor dito, é o noso manifesto. Que di? A lingua galega é o máis prezado patrimonio inmaterial do pobo galego. É o que nos identifica como o que somos, galegas e galegos. É o que nos dá un lugar propio no mundo. Os galegos sentímonos orgullosos de ter unha lingua milenaria cun glorioso pasado que por circunstancias políticas entrou nun túnel de silencio forzoso nas primeiras décadas do século XVI, ata se converter en instrumento de marxinación e sufrimento moral e físico de moitas xeracións. O ininterrompido uso oral que debe e non terá máis camiño de interlocución cos poderes públicos co cumprimento íntegro dos seus objetivos. Todas aquelas persoas que queiran aparecer como asinantes deste manifesto pois poden escribir un correo electrónico. Hai unha página Prolingua, ten unha página web que se chama prolinguagalega.org e ali hai un enderezo de correo electrónico tamén. O ato de presentación do libro de Prolingua se me convidase a vir a Melide, a que sempre é un sitio que sempre veño encantada, é un sitio do que gardo moi grato recordo, se cadra porque o meu primeiro destino nun instituto público foi aquí, en Melide, xa hai 10 anos, se cadra porque aquí coñecín a compañeiros e alumnos cos que gardo ainda unha relación de amizade moi especial, e por iso converte esta vila en algo de cada un nosos fillos e netos que usa o camiño de telos, e que se lles diga, bueno, este ano era gracias, dentro de 2 meses vai ser grazas, e creando ese complexo, non? Hai que ter esa lucidez de non poñer atrancos e poñer facilidades. En eso, digo sempre, a variante dialectais que temos no galego é unha riqueza única, non o ten casi ninguna lingua. Somos unha lingua xenerosa nesas variantes. E todos me acusan de que os meus libros, as miñas cousas, que son difíciles, pero non te topas eso. Pero se está na oralidade. Na oralidade. Non hai que pasar por os filtros de ninguna academia, ni ningún filólogos, porque acaso eles saben bastante menos que os nosos labregos e mariñeiros que teñen verdadeiras metáforas da vida, que son na súa oralidade a verdadeira riqueza. E conto vos, sin ánimo de presumir, pero hai uns anos, nun combate dialéctico e académico por quen sería otorgado este ano o Día de Letras Galegas, creouse nos foros de internet a ver que poñemos a Carballo Calero ou poñemos a Uxío Nogueira, non? E Carballo Calero, como sabedes, tiña tendencia por Portugal, o mundo lusitano, e preguntousenos eran como o portugués ou o brasileiro. Entón vai ser unha riqueza sempre. Nos fusionarnos, integrarnos, sí, pero sempre co noso como presencia, como orgullo. E bueno, eso daría para outra área grande, non? Hai que dicir, bueno, xa non vos canso máis, porque, bueno, a todos é a primeira vez que me sento a carón desa maravilla de espacio que se me generosamente, pois, se me entregou e que vos teño no corazón, non? E agora uns cuantos polo mesmo, non? E eu dixi, bueno, pois estar aberto sempre, non? É positivo, pero atención, porque nós, podo dicilo desde aquí, teño amigos en Portugal tamén, no mundo do teatro sobremaneira, temos unha riqueza léxica que non a teñen nin no Brasil, nin no Portugal. Unha riqueza da nosa oralidade, que son patrimonio e que temos que incorporar ao noso léxico. Falan de que ese plurilingüismo vai se conseguir coa introdución dunha terceira lingua estranxeira como lingua vehicular, é dicir, como a lingua usada para aprender outros contidos. Esas son as 3 liñas mestras pois que venden estas bases do novo. E aparece como un decreto salvador, que tiña que vir para salvarnos do problemón que tiñamos co anterior, pero que este está baseado en 2 falacias, que é que había inmersión lingüística en galego cando non había, e que o galego estaba impoñendo cando tampouco era certo.
imos ver o que poñía o decreto de infantil, o que está ainda agora vixente, nas diferentes etapas. E vou comparando o que poñía, o que temos agora en vigor, co que queren impoñer. Dicía, para infantil, que o profesorado empregará a lingua materna predominante do cada vez que vou a un sitio, porque ahora xorico moito, non? Entendo a fraga. Nese cáliz da rosa permanente que ti es, desde o máis antigo sol que chama na mañá polos insectos. Gracias. Xa vos, este para vos. A cousa prolongouse, eu penso que con bastante interés por parte de toda a xente que foi intervindo. É momento de que fale a xente. Entón, bueno, calquera cousa que queirades comentar, calquera pregunta a xente que nos acompaña, é o vosso momento. Claro, facer unha reflexión no mundo